A situación é menos crítica porque temos o albergue vacío, gracias á colaboración dos voluntarios e da campaña que fixemos en prensa, en redes sociales, para que a xente sacara os gatos de aquí. Al final é un tema de vida ou morte, porque a mortalidade é moi alta, entón se nos sacan de aquí, as posibilidades de que subsistiran eran moi limitadas.